benvido a nosa escola, a Escola de Música Municipal de Barbadás. Hoxe vas a estrenar aquí o noso podcastódromo, o podcastódromo, non sei como se chama. Este é un espacio que vamos a estrenar contigo porque a nosa intención é falar con xente que creemos que é relevante, interesante e da que creemos que os nenos e as nenas da nosa escola van a aprender un montón. Foches o primeiro invitado no que eu personalmente pensei, porque eu levo toda a vida mirándote tocar en todos os lados e creo que tes moito que aportar. Entón, antes de nada, benvido, Ico. Moitas, Donito, graciñas. Estou encantado de estar aquí na maravilla de Barbadás, na Escola de Música. Bueno, é unha honra para mí. Foches o primeiro porque eres de Ourense e eres como embaixador de Ourense a través da música. Non sei se serei embaixador ou algo, pero sí que teño, bueno, pues esa querencia pola casiña que nos garda a todos e a todas e, bueno, pues sí, intento facer que nas letras, na música, pues sí que se vexa un poquinho ese amor que teño por esta terra. Ico, a min gustaríame que nos contaras como empezache, a que edad, como e por que empezache neste mundo tan guai e tan maravilloso como é a música. Sí, a miña casa era unha casa por parte do meu pai e da miña nai, sempre foi unha casa moi musical. O meu pai cantaba, gustaballe moitísimo cantar, participou ali cando era xoven, participou na creación do Orfeón, participou máis tarde na Capela Madrigalista, gustaballe moito cantar, o rollo de coro formal. A miña nai é unha amante da música, unha louca da música que se pirra. Entonces, bueno, pues eu crecín aí. Eles intentaron, pues, son o oitavo de 9 irmáns. Entonces, intentaron que algúns ou algunhas pues colléramos esa afición. De feito, fun eu e outra irmá que tamén lle gusta moitísimo cantar, pero que non cursou estudios, pero tamén lle presta moitísimo os que, bueno, tiramos con ese mundo. Eu metime ali no conservatorio cando estaba en EXB, non sei realmente en que curso, pero a miña vivencia musical máis potente desa época é cando chegou ao meu cole un cantante de orquesta, penso que da orquesta Treboada, que se chamaba José Carlos Durán, chegou ali, non sei ben por qué, para formar un grupo de rapaces e rapazas para cantar unhas cancións que el tiña na cabeciña. Xa digo que non sei por que chegou a esa escola, ni supoño que coñecería alguén, pero eses datos non os teño. E aí formamos o Grupo Golifada. O Grupo Golifada, bueno, pues éramos 8, 9 que íbamos a casa de José Carlos Durán a ensayar, que vivía ali na Carballeira, e no ano 83 presentámonos a un certame que se creou ese ano, que se chamaba Cantareliña, que se celebraba en San Sadurniño, organizado pola xente do Grupo Saraivas. E ali, despois de pasar un corte provincial, porque pasaban un corte que as cancións presentadas en cada provincia, fomos a final en San Sadurniño, no mesmo ano que, por exemplo, comezou cantando Ave Rábade. Eu coincidín con Ave Rábade, o primeiro que fixo Ave Rábade foi cantar tamén nese certame de Cantar en Liña. Nos duramos, o Grupo Golifada durou o ano 83-84 e a partir do 85 xa empezábamos a tirar da voz, os cambios de voz, entón xa fomos desentendendo do Erades coetáneos de pregunta, estás me vindo a mente, de grupos como Los Tamar ou algo desto, ou non? Ou isto era antes? No, que va, no, isto é... O sea, o teu foi despois desto, non? Vale. No 80 e pico, non sei, Los Tamara nos anos 70, isto foi no 80 e pico. E foi un certame super guai porque nos xuntábamos ali grupos nos que cantaban rapaces e rapazas de toda Galicia, das 4 provincias, a botar cancións, a cada unha a súa canción, e gravamos os 2 primeiros LPs con dous temas. Estiven buscando hoxe o LP para ver se o podía estaría bonito, para mostralo aquí, pero non atopei, debe estar na casa da miña nai, que non. Bueno, se recuperamos vamos a poñerle a mostralo. Pero é unha maravilla, cantábamos unha canción nós que se chamaba Cunchas, Gaitas e Pandeiros, e no 84 no segundo era As fantasmas do Vello Baú. Bueno, esas eran cancións de José Carlos Durán, sí, eran creacións propias, íbamos gravar a Coruña,
non sei a que estudios, non me acordo, pero, bueno, pois foi a primeira, e despois, a partir de aí, pois, neses 2 anos, 84, 83, 84, pois fixemos un montón de actuacións, pero, bueno, pues imagínate, en comunións, en... Sí, bueno, oye. Pero era moi guai, porque íbamos con el coa guitarra, e íbamos facer estes 2 temas, e despois, pues, un montón de cancións que, bueno, que preparábamos de repertorio. Era fantástico. No, dende logo, jolín, o que comentaste unha formación que hoxendía eu non creo que non hai. O sea, hai coros de persoas máis maiores, sí. Nas que tamén hai xente xoven, pero un coro blanco, ¿no? Como se chama técnicamente. Sí. Non era un coro. De voces blancas non era un coro, porque éramos 8 era unha rondalla. Era máis parecido a eso, sí, era máis parecido a un grupo infantil destos tal, porque a música é música, claro, é música nos anos 80, pero é música moderna, joder, era vinculada de alguna maneira coa tradición galega, pero sí, era música a maneira dos 80. Aparte, eu sei que tocas un montón de instrumentos, pero cal foi o primeiro instrumento? Cal é a túa relación co mundo das máquinas e dos aparatos para facer música? É dicir, cantos tocas, como chegaron a tua vida? Eu realmente toco moi mal eses instrumentos nos que estás pensando. No, o acordeón tócalo ben. No, para mí, vamos. Eu son aficionado a moitas. Eu empecé, bueno, pues cando tive a sorte tamén de que cando formas o grupo de amistades, xuntaste, bueno, cos teus afíns, e aí temos un grupo o que nos gusta moito cantar xuntos. Temos a un, que despois falamos do Tonillo. O Tonillo é desde fai, non sei, coñecimos no instituto, ano 86, 89, algo así, e desde aquela estamos cantando xuntos fai 30 anos, 30 e pouco anos. El coa guitarra, e el, pois, agora é o tipo o noso chamán, non? O que vos dá consello. O que reúne a comunidade toda ao redor da súa guitarra, e con 20 persoas ali cantando un repertorio maravilloso que nos presta a todos e a todas os que acompañamos, e é fantástico viver así. Entonces, eu empecé coa guitarra precisamente para intentar acompañar ao meu colega daquela maneira, e despois en algún momento, cando... De forma autodidacta todo, ¿no? Digamos. Isto é solo coas mans a cabeza. Vou facerche unha pregunta no medio desta pregunta, que é: como se forma unha persona con un instrumento de forma autodidacta sin YouTube nin ningunha historia desas? Bueno, pois... Como facías? Buscando... Claro, eu tiña o meu colega, dábame clases, el sabía, de alguma maneira, recibira clases, e sabía de que iba o rollo das posturas e tal, e el dábame as clases básicas para coller a guitarra. Tiña un problema, porque eu, a primeira vez que collín a guitarra, non foi así, foi así. Pa esquerda? Foi así. Unha guitarra de diestro, pero pa esquerda, non? Eso é. Entonces, claro, tiñamos un problema, e me dixo, hai que lle cambiar as cordas a esa guitarra se vas a coller así. Ala, foron as cordas. O sea, que tires o Jimi Hendrix ourensano. Non son nin Jimi Hendrix ni nada. Bueno, era fácil, hombre. Era fácil, se lle cambias as cordas. Pero, claro, de esa maneira, eu só podía tocar a miña guitarra. Non había outra guitarra que pudese tocar. Tiña que levala sempre. E eu non era guitarrista, non era dos que levaban a guitarra. Entonces, o que fixen foi, dixen, non, eu non quero esa guitarra, porque esa guitarra só a podo tocar eu, que en a colla vai estar ao revés, só a podo tocar eu. Eu quero unha guitarra que poida tocar todo o mundo, e que cando a colla eu non teña problemas. Entón eu aprendín, os acordes básicos nunha guitarra de diestros, pero collida ao revés. Entón aí, claro, o meu colega xa me empezou cos problemas de comprensión das miñas posturas e as súas. Tiña que enseñarche ao revés. É un problema. Entón aí aprendín eu, bueno, pues botando a oído un pouquiño, facendo tal, e buscando as posturas e inventando as posturas que non tiña ni idea como era. Pero por eso digo que toco moi mal. E obviamente botándolle horas. Botándolle horas, sí. Claro. Porque eso é un pouco que a xente hoxendía... Váleme a guitarra para acompañarme, para cantar unhas cancións cos meus colegas na escola. Na escola son fans porque dicen que son o
o mellor guitarrista que coñecen, entonces, bueno, pues aí creces todo eso. Pero é unha broma, pero son guitarrista nefasto. Tamén o acordeón. O que pasa é que o acordeón sí que é un instrumento que a mí me enche moito. Cando escoito un acordeón ben aquí somos fans ambos, a persona que está detrás da cámara e eu somos moi fans dese instrumento. En todas as vertentes que ten, Sí. O acordeón é maravilloso. Entonces tamén no momento de regresar da universidade, alá na universidade regresamos a Ourense con moito estímulo. Coñecimos a moita xente, coincidimos con un montón de músicos e músicas maravillosos. Coincidimos na universidade con Guadi Galego, con Lola de Ribeira, con Manolo Maseda. Tivemos moitos anos ali xuntos e, por exemplo, Manolo Maseda é un acordeonista maravilloso e entonces, bueno, pois eu debín aí enganchar que cando regresei aquí quixemos montar un grupo, o Tonillo e eu, para xuntamos aí uns cuantos. Que se chamaba ese grupo? Empezamos con La Matumbá. Sí. Pois eu dixen, no, tú tirarás coa guitarra, claro, cambiarás o mellor da acústica eléctrica, supoño que farás algo así. Tonillo é o Tonillo é o primeiro guitarrista de La Matumbá e eu dixen, pois eu vou intentar marcar un acordeón en algún lado, e buscando a través de colegas. Hai un que me vendía un acordeón así moi grande, moi pesado, un acordeón ruso enorme que parecía feito para a guerra, era un bloque enorme, e ali fomos, aí empezamos. Collimos falamos con un primo do Tonillo para a ver si se animaba coas baterías, collimos a outro colega. En que ano empezastes con La Matumbá? Os primeiros ensayos deberon ser no 97. Ademais, aquí ao lado. Empezamos a ensayar en San Pedro de Moreiras, aquí ao lado, na bodega da Casa dos Padrón. Era o único sitio onde era unha casa familiar na que non vivía ninguén. Entón nos xuntamos na bodega e empezamos a darlle os instrumentos. Daí empezaron a sair as primeiras cancións que logo bailou e cantou todo o mundo. Eran por aí en Moreiras, foi onde naceron. Esta banda, La Matumbá, cantos anos durou? Pois mira, no meu... O sea, mentres que estiveche ti, obviamente. Na miña... Cando eu fun cantante, empezamos... Claro, xa che digo, no 97 eu penso que empezamos a ensayar os primeiros ensaios, as primeiras reunións, e durou hasta o 2007. Foi cando nos uns cuantos decidimos marchar e montar outra cousiña. Foron 9 anos. 9 anos. Pero 9 anos guais, non? Sí. Pregunto. 9 anos maravillosos. Porque o vimos en tropecentos sitios. Eu recordo que eu era, non sei, tendría 15 anos, 16 anos. E eu recordo esa banda, esa Matumbá, onde estabas ti, recórdoa moi parecida ao Sonoro Machine tamén as primeiras veces que o vin. Era como que tiña moitísima enerxía. Era de xente con... Non sei, eu recordo había un músico que levaba des que tocaba trompeta. O Samuel. Tocaba, baixo o meu punto de vista, que non lle parece mal a Samuel nin a ti, tocaba moi mal, pero era un espectáculo, míralo. O sea, eu recordo con o meu grupo de amigos, estaban todos pendientes del. Sí. Era espectacular miralo, aínda que o mellor técnicamente non era o mellor do mundo, pero... Bueno, pues, La Matumbá foi un grupo no que nos aventuramos aí, o primeiro, xa che digo, Tonillo e eu, era a nosa teima ao regresar da universidade de montar algo para... Tiñamos na cabeciña algunhas cancións, algunhas letras para facer música. E xa che digo, igual que eu collí un acordeón, o Samu colleu a trompeta. Igual que o Samu colleu a trompeta, o Manoliño, o primo de Tonillo, colleu a batería. Non tiñamos e todos autodidactas. A menor idea. O único que sabía tocar algo era o Tonillo a guitarra. Sí. Entonces, era quen nos decía, non, isto non pode ser... Eso que estás facendo non encaixa coa armonía que estamos... Entonces, dábamos por aí. Entón era unha especie de ensayos, ensayos clases, etcétera. E así foi crecendo. Despois, bueno, pues, despois de anos de
tocar o acordeón, pois algunha experiencia tes, vais un pouco máis áxil para montar ou para facer melodías un pouco máis complicadas, pero nacemos así da nada e dicimos, que vas facer tú? Tú que aportas aquí? Digo, bueno, pues a mí me gustaría tocar unhas congas. Bueno, pues, o primeiro é facerse unhas, vamos a intentar, vamos a ver que tal. Buah. Aí tivemos tamén moita axuda do meu irmán maior que nos empezou a prestar letras e nos a musicalas. Entonces, aí nos primeiros meses que, bueno, pues que as cancións, o mellor tiñamos 2 cancións propias, entonces chegou o meu irmán con varias poemas. El escribía dende facía moitos anos e sigue escribindo, o meu irmán Carlos Rafael, e nos dixo, isto son cancións, son cousiñas así moi con unha estrutura moi clariña, con versos pechadiños e que encaixan nas músicas, probade. Entonces deunos aí unhas maravillas que foron para adiante e entonces, repito, nos primeiros meses as nosas 3 ou 4 cancións e multiplicáronse outras 3 ou 4 que tiña meu irmán, entonces en pouco tiñamos aí unhas 8 ou 9 cancións que nos prestaba a tocar en todos os sitios, en todos os ensaios. Quen compuxo a canción de, creo que se chama Desertor ou algo así? O Desertor é letra do meu irmán e a música miña. Esa é a miña canción favorita, sí. Da vosa banda e a miña favorita, esa sin duda. Naceu por aí, naceu nos primeiros ensaios, igual que o creo. É un idioma galego voso propio, ¿no? Sí, digamos. Él escribía de alguna maneira entre o galego e o portugués, e nos, bueno, pues cando gravamos o Desertor, pois bueno, pues dimoslle aí un toque que non sabíamos ben nin o que era e así quedou, pero bueno, sí, era unha... Eso era bastante, se chamou moito a atención daquelas, non estaba de moda esa mezcla como hoxe en día. No. A min de feito, jolín. Bueno, despois de La Matumba chegou o Sonoro Machine, non? Chegou o Sonoro. Aí fixestedes 1000 concertos, levades? Máis? Non sei cantos levaremos. Sei que, mira, en internet pon que en 2 anos fixestedes 150, nos 2 primeiros anos. Nos primeiros anos tocamos moito. 150, unha locura. Eu son da zona de Mos, creo que xo sabes, ou por si non me recordas, se ali tocabades cada, non sei, seguido. En Mos seguimos tocando. Por sorte, aínda nos deixan un oquiño. Sí. Unha vez ao ano para ir alá e ver os colegas e as colegas. Ti tes un amigo que eu, por eso me empecé eu son de formación clásica, pero con 15 anos. Tiñamos as cenas da banda de música e un músico da banda era amigo de Cao, que é amigo teu, e miña nai incauta dela decía, vai co Cao, ti vai con el que el cuídate, non sei que, non sei cuánto. En fin, e por aí vimos a min afición de todo este rollo e por el coñecimos a vos e 1000 veces mirei vos ali. De feito, tocaste de fai... Sí, o ano... Fai un ano, sí. Non sei se foi, esta primavera pasada. Sí, non? Sí, foi na primavera, antes do verano. Sí. Ali vamos unha vez ao ano, se podemos. Con o Sonoro Machine levades cantos anos xa, deza algo? Pois mira, foi 2007, estamos a 25, vai facer este ano fai 18. Mima, 18 anos, tío. Eres de relacións largas. O tempo pasa, sí, bueno, mira, é básico para min e para os que me acompañaron e os que acompañei. Unha cousa moi básica é que antes de ser un... Primeiro temos que conectar emocionalmente e persoalmente. Eso implica que a banda dure aínda que moitas veces os conflictos pues tamén sexan máis viscerais, tamén máis... Pero sabes que despois dese conflicto as cousas van ir ao seu rego e van ao seu... Tedes escenas de matrimonio a veces. Sí, eso é normal. Sí, é normal, pero cando te coñeces os que están contigo e os que compartes ese espazo, ese momento, as cousas suben, van a estar abaixo, vanse normalizar. Desa maneira, bueno, eu sei con quen comparto, con quen disfruto, con quen tamén ás veces me pelexo, e todo eso. Entonces, coñecémonos e sabemos que antes de nada somos moi colegas. Eso pasa a min agora, de feito ata me dá medo, porque ata fai 4 anos todas as bandas que
tiven, sempre tamén, pues, jolín, era normal que houbera un conflicto, bueno, que sea, alguén que opina diferente, e dende fai 4 anos, levamos 4 anos facendo conciertos e nunca, o sea, nadie se enfadou con nadie, o sea, dame hasta medo. Somos tan colegas, tan respetámonos tanto. Pero precisamente vai haber, probablemente haxa, bueno, pues... Sí, seguro, pero é increíble. Pero probablemente é que, bueno, coñecerse desa maneira aporta vos outras moitas e aporta vos un coñecemento das outras persoas en que digas, no, eu xa sei máis ou menos por onde ir, xa sei que tal, e se hai outras cousas que van a facer algo que tiemble isto, ás veces pues dirás, bueno, pues non o fago porque sei que non, que non vai a ter razón. Ou ás veces cando tú digas, no, isto ten que ser isto porque, bueno, o que sexa, este tema ten que ir por este lado, os outros tres me están dicindo que non, pero eu creo que ten que ir por este lado e vamos a estar en loita por ese tema e dices tú, no, pero vamos facer, ou vamos facer as dúas, e logo decidimos unha e outra noutra. Sí, é algo que facemos. Vamos a ver como respira. Eso é certo. Como respira a xente e como respiramos nós. Eso é certo, falando de temas, moitas veces, o sea, cando facemos un tema novo, o meu colega díceme, no, pero que a min isto gusta, bueno, pues vamos a gravarlo das dúas maneiras e logo decidimos, que a mellor estou equivocado, ele equivocado, bueno, en fin. Sabe Dios. Isto, Ico, teño unhas preguntas super guais. Primeiro, eu pensei en ti para esta entrevista, para min foche inspiración tamén dende pequeno, ti xunto con Suso Feixón, xunto con Tocho de los Tamara, etcétera, que esas dos personas sí que foron en contacto directo comigo, foron mestres. Ti tocas música tropical e música latina en Galicia, é dicir, agora mesmo os chavales dicen, no, mira aqueles que están metendo cumbia e tal, non sei que, eu digo, bueno, sí, tío, pero antes que este xa estaba Ico, antes que Ico estaba Los Tamara, antes que Los Tamara estaría outra xente. De onde che ven esa música latina tropical? Bueno, claro, non é a música latina tropical, a querencia de, sino a música de mestura. Claro, eu falolle máis ou menos eso, mesturar cousas. Bueno, actualmente xa baila cumbia todo quisque, a través das redes agora cheganos desde todos os lados. Daquela, cando nos empezamos a facer ese tipo de música, eu, bueno, busquei, claro, tiña querencia por algunhas músicas dese e por algúns grupos, sobre todo algúns grupos que estaban máis perto que América. Falo dos cataláns de la Trova Kung Fu. Sí. Que nos inspiraron moito porque tiñan ese recurso da rumba e da cumbia, porque eran dúas músicas moi populares e que casaban, non? Claro, casaban moito sobre todo para eles, pero eran moi populares, moi bailables, que era o que nos estábamos buscando, unha música popular que non necesitase un paso de baile aprendido ou elaborado, ou que necesitases algunha maneira de, venga, esta música vai con isto. Non, a cumbia é o movimento de xa estás aí metido, xa estás. Unha vez, mira, foi revelador porque eu creo que estaba en Oia, na festa do Mexillón. Tú imagínate, Oia, en Pontevedra. Aí ao lado entre Bayona e Aguada. A festa do Mexillón, estábamos nunha carpa ali no Porto e gaiteiros, tal, e sirven a las mesas maravillosas, non sei por que acabamos ali, e entón os gaiteiros marchan a comer, e de pronto aparece un altavoz por ali, posto, e empeza a sonar, pues, unhas músicas, e cando chega a sonar unha cumbia, sabe Dios que cumbia era, tú veías as cabezas dos que estábamos ali, e era así para baixo, e veías que a xente estaba de cháchara, pero estaba con este movimento. E foi maravilloso ver eso, simplemente con, claro, que tú decías, nin lle están facendo, non sabemos nin que canción estaba sonando. Non sabíades nin que era cumbia siquiera, ¿no? Digamos. Probablemente. A maioría dos que estábamos ali non sabíamos nada desa canción. Quen estará cantando? Sabe Dios. Pero era este movimento, e este movimento era porque todo o mundo compartíamos, e íbamos, bueno, nese camiño, é dicir, facemos bailar algo que sexa moi fácil e que sexa moi popular. Acompañámonos cos instrumentos populares que tiñamos aí a mão, o acordeón, a guitarra, e facer algo fácil. E eu falei antes de mestura porque a miña referencia directa
é o que agora o Xurxo Souto chama os iniciadores desa mezcla, que é a charanga do Cuco de Velle. A charanga do Cuco de Velle, aí Moito escutei falar deso. Claro, é unha charanga na que, bueno, é un lugar, a Palleira, na que moitísimas familias de Ourense subían ali os domingos a tomar o pulpo, a tomar un pouco de viño, e eu estaba ali de pequeno co meu pai, cos meus tíos, íbamos ali a pasar. A veces incluso íbamos a montaña, e non pasábamos de Velle, porque parábamos ali paraban os meus tíos a tomar ou a coller algún bocata e xa quedábamos ali todo o domingo, xa non íbamos para E a charanga do Cuco de Velle é eso de mestura que me encheu a posteriori. O sea, cada un era da súa casa, non? Sí, é maravilloso. Ainda en Mos ainda vive o que era o guitarrista, o inglés Adam, me sona eso. Tiña unha academia de inglés. Adam sí, home, pero vamos a ver. Bueno, pues, Adam é pai dun amigo meu, de Daniel Macai. O Macai, venga. Non me fastidies. O Macai chegoume a mí unha... Eu levo sendo amigo de Dani Macai toda a miña vida e non me sei a historia do pai. O Macai... Adam deume clase a min no colegio de Castro Mos de inglés. Pois ves. Madre de Dios. O guitarrista da charanga do Cuco. Madre de Dios. Eu teño que vir aquí a enterarme ahora. O Macai chegoume un día despois de tocar en Mos. Non fastidies. E me dixo, eu son o fillo de inglés da charanga. Entonces, aí fai anos, Adam o marido de Doña Teresa. Madre de Dios. E despois, desde fai uns anos, sube a cantar con noso San Benitiño ali en Mos cando o Adam? Vale, sí. Estaban os irmáns, os Pichís, o Escudeiro, estaba o Ángel o Meiga, o Ángel Meiga, que era acordeonista, vale, e consiguen nas súas actuacións, nas súas grabacións, que os de Ourense recoñezamos sobre todo dous temas como propios. Que son? Sí, son o San Benitiño e o Paraguas do José. Eses dous temas para a xente de Ourense son... Esos son músicas populares? Ou son composicións do Cuco de Velle? Aquí vai a maravilla e o dato. Isto é maravilloso, porque realmente é un... Para nós son temas propios, son temas que vivimos e que sentimos como... Vosos? Como nosos, sí, como nosos. Bueno, a xente que vivimos... Ti sigues tocando eso? Sí, eu canto e disfruto delas, vale. O San Benitiño, a letra, bueno, pues cousa popular, sí. Pero a música ven de Italia, claro. Cantaba Toni Dallara en San Remo no ano 57, penso, unha canción que se chamaba Norma Mía. Da cuando conoxo a te, eu vivo pensando a te, e tanto amor, Norma Mía. Eles xuntaron esas dúas cousas e aí ven a mestura, a maravilla da mestura. En esa charanga escoitaban esa canción de Italia e puxeronlle esa letra. Algo aí cruzou aí nas cabeciñas desta xente e fixeron esa maravilla. Eles despois, claro, o Toni Dallara non chegou a esa maravilla de poñerlle o ai la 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 eso foi da charanga. E aí o tema xa é algo sublime. E o Paraguas do José, o retrouso ese que o Paraguas do José é un paraguas moi malo, pois hai dunha grabación dun de Úbeda que chamaba Paquito Jerez. Chegou un momento en que isto da venta de discos buscaba algunha referencia sobre músicas de Ourense e chegoume un que me dixo, oye, hai aquí un tema de un disco, un single de Paquito Jerez que ten na cara B El Paraguas de José. E dice, hombre, se non vale moito, compro yo. Costoume €1 e pico e chegou a casa, puxeno e é unha maravilla, así con teclado, unha rumba que no retrouso, El Paraguas de José, chiquichín, é su paraguas moi malo, e aí estaba. Tivo que sair de aí porque é do ano 60 e pico, a canción o de 70. Bueno, pues aí está esa mestura da que falo, da que gozo. Esa é a miña teima e a miña proposta, bueno, pues facer ese tipo de cousas. Que a xente vexa que poida disfrutar de temas que sinte como propios, pero que veñen, bueno, pues de calquer parte. Sí, é curioso, eu mentre estabas falando estaba pensando que hoxe en día a xente pensa que a mesturada con tradición é meterlle un bombo a todo trapo a... Bueno, máis que é outra forma. Eu outro día coincidimos con
con Camaño e a Meixeiras no Xurés. Joder, disfrutei con elas como un tonto. Estaba coa boca aberta e son dúas rapazas, son dúas virtuosas tamén aí, teñen un moi alto nivel, fano todo tan ben. E son desas que de vez en cuando están co acordeón cantando e meten un bombo aí que sube o tema que parece algo maravilloso. Eu tamén disfrutei e disfruto moito desas novas propostas e son maravillosas. Sí, eu son moito a min gustame moito, por exemplo, Rodrigo Cuevas. Tamén. Coñeces? Sí, estas teñen algún tema con... Sí. As dúas rapazas teñen algún tema con... Sí. Ico, ti eres profe de primaria, ¿no? Tamén. Sí, son profe de infantil e primaria alá na escola de Luintra en Nogueira de Ramuín. Unha escola pequeniña, este ano temos 45 alumnas, pequeniña. Entón tamén me toca ser titor do grupo dos maiores de quinto e sexto, e bueno, e ademais do profe de música e varias tarefas máis que nos toca, sí ou sí. Nos coles pequenos hai que traballar de todo. Pero estou super contento. Entrar na escola para mí é a felicidade. É igual ou moi parecido a poñerme a cantar cos colegas. É unha actividade que amo, sí. E que estou feliz. A min pásame igual. Sí. A min, sinceramente, cando entro aquí, concretamente nesta escola, teño a mesma sensación que ti, porque o oficio que temos, de mestres neste caso, eu penso que é algo moi vocacional. Ti que opinas? Eu concordo contigo, para min é unha pasión a escola, é unha implicación que hai que ter no lugar e no tempo no que estás e coa rapazada. Para min tamén é pura vocación. Eu xa che digo, entrar na escola, ver aos chavales e as chavalas che veñan ali a contar, para min é felicidade. É unha cousa que tampouco sei explicar, non sei que é, pero é unha felicidade, unha alegría gordísima. Pa min igual, a min pásame aquí nesta escola, cando un rapaz, eu moitas veces penso que somos mestres, pero que realmente o que facemos é sacar o que teñen os rapaces dentro, sí, que tampouco é que lle enseñemos... Cando se pode, facémolo, sí, eu tamén lles digo que en moitos casos eu tamén estou aprendendo deles, sí. En moitas, bueno, pues de todo, simplemente pues coas súas reaccións, coas súas palabras, cando intentan resolver conflictos, pues daste conta que sí, que ti ao mellor influíches neles, pero está... Eu creo que transmitimos, máis que... Eu no meu caso creo que transmitolle o que eu sei, o que outra persona me aprendeu a min, pero que justamente nestas semanas teño o caso de un rapaz de Bombardino neste caso, que é un chaval que sempre foi unha persona descoordinada, mais o tipo meteuselle na cabeza unha canción e non o sei, pero pode intuílo que na súa casa botoulle horas e horas e horas, chegou aquí outro día, pam, a primeira. E sempre ti, creo que o tiña el dentro, que levaba el dentro eso, que eu transmitinlle o que eu podía, pero que foi el o que logrou, non eu, non nós os mestres. No, é probable. Son eles os que logran... Sí, é probable. En moitos casos sei hasta onde influín eu, hasta onde puiden meter mao eu aí nesa situación e moitas veces aí é o que me refería. Aquí non teño nada que ver, isto é un logro soa. Eu desde fai uns anos traballo cos de quinto e sexto a regueifa, ali a improvisación oral en verso en galego. Que son moitos dos que nos están vendo e moitas, creo que non van a saber o que é, así que vamos a explicar brevemente o que é unha regueifa. A regueifa é como dixen, unha improvisación oral en verso e de alguma maneira musicada, vale? Resumindo, é unha batalla de galos melódica en galego e con melodías galegas, podemos decir? Melodías, claro, buscando por aí. É simplemente improvisar sobre cousiñas. Entonces traballamos desde a base, é dicir, imagínate que como chega un rapaz, unha rapaza e non ten ni a menor idea de que estou falando, improvisar, que entonces
bueno, empezamos. Ostras, daste conta aí o potencial que ten ese recurso. Sí. Para min é infinito. Maravilloso. Infinito. Maravilloso, no traballo na aula é alucinante e daste conta que en 2 meses, claro, eu son un aficionado da regueifa. Eu metíme aí porque, bueno, pues, me gusta moito. Eres fan de Pinto, igual que a min. Do Pinto de Arbón, vamos. Un fenómeno. E de pronto, en 2 ou 3 meses tes algún rapaz, algunha rapaza que che dá xa 1000 voltas, que entendeu o rollo que lle explicaches, porque tú vas que lle gustou, que lle presta, que ten ese inxenio, que ten ese humor que precisa un poquinho da regueifa e que che ven un día e que che di estiven regueifando co meu avó e a miña avoa e co meu irmán Alex. E dice, sí, que tal? E dice, o meu avó e a miña avoa ainda me respondían, pero o meu irmán Alex, que é maior que a mí, le pegué una pana. Maravilla. E eses momentos que te dices, jo, que gratificante. Eso non hai cartos que o paguen. No. Nada, que maravilla. Esas caras, cando consiguen cadrar os 4 versos que rimen, que sexan como teñen que ser. A nos pásanos moitas veces. Aquí na escola temos unha ferramenta moi potente que falábamos ao principio tamén ti coa túa charanga. Aquí hai unha banda de música e hoxe en día as bandas de música populares, pois a xente non lle gusta tanto ir, os nenos non teñen tanto, non sei. Aquí, sin embargo, o mestre que temos que nos acaba de facer unha visita a Celso, o mestre de banda, é unha brutalidade que ten aquí a 20, 30, 40 chavales os sábados pola mañán cantaos da vida. Tamén traballan moito, el dalle moitísima autonomía a eles, é dicir, non é o típico mestre que dice, no, se pon eso hai que facelo así. Dice, se a ti tes outra forma de tocalo, o que sea, e ao final é unha ferramenta moi potente para que eles se desenvolvan na vida, fan viaxes, van tocar por aí, cantidad de historias, que ao final, o que quero decir con isto, que me estou indo polas ramas, é que a través da música é unha ferramenta increíble para que o ser humano se desenvolva na súa vida. É dicir, o teu alumna, seguro que adquiriu un montón de vocabulario e de historias a través da regueifa e o que che estou comentando eu, esta xente adquire un montón de experiencias de vida a través da música e iso é o máis bonito que existe. Teño unha alumna tamén que xa está no instituto que nos felicitamos no aniversario. Ela cumple 4 días antes que a min, entón eu mandolle unha regueifa e ela respóndeme o meu aniversario con outra regueifa a través da súa nai. Maravilloso. Unha canción, escoitala unha vez ao ano así, que che canta a ti, bueno, wow. No, increíble, tío. Sí. Increíble. Vamos cas preguntas finales. Venga. Vale? Ico, como estas son preguntas un pouco así máis random que lle vamos a facer a todo o mundo, vale? Sí. Pero nada raro. Como é un día normal na túa vida? Si é que hai un día normal na túa vida. Non o sei. Ahora busco a normalidade sempre. Pois é eso, de luns a venres, tirar para a escola, coas compañeiras, disfrutar ali da rapazada e facer o que se require, ali no tal. E logo buscar algunhas actividades. Este ano estou metido entre un pouco de exercicio físico, de tentar aí baixar uns kilos, clase de pandeireta, un pouco de baile e un pouco de que este ano me metín aí a ver si dou a costura. Entonces pásaseme a semana así como volando. Chego venres medio desfondado por toda esa actividade, porque son bastantes días, bastantes horas. Chego venres e vou con relax. O sábado e o domingo é para intentar eso, para o que son as fins de semana, para descansar un poquinho, ou para ir a tocar, para ir a tocar, para quitar o estrés, o anillo aí da música, e para poñerse un pouco coa horta, para coller un pouco de cousillas que teño. Respondiche 2 das 4 últimas preguntas en unha, porque a segunda pregunta é que cousas che inspiran fora da música, xa non lo dixeche.
coser, pandereta que é máis música ao sí, final. Bueno, é máis o baile que leva uns aniños e que ten moito que Baile ver, galego. Baile galego que ten moito que ver coa música, é dicir, coa foliadas. Sí, chegou un momento en que me apetecía, bueno, que veía a moita xente, a moitos coñecidos e coñecidas disfrutar tanto desas foliadas cando non cantabas. Eles sen cantar estaban ali dispostas a bailar e eu veía disfrutar tanto esa xente que dixen, fai 3 anos que dixen, veña, eu tamén vou intentar isto que presta. E ten moito que ver con entender a esencia musical galega. O baile é importantísimo para despois entender moitas cousas da muiñeira, da jota e todas estas cousas. A mí me parece. E aí estou intentando Oye, non trastabillarme. Parece fácil a muñeira, pero eu outro día, parece un ritmo super fácil, ¿no? Tátara, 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 tátara. Eu logo tamén un montón de anos tocando a guitarra de forma autodidacta e outro día fun a acompañar a un amigo a tocar unhas muñeiras e jotas e tal, e todo o que non era muñeira dábaseme ben, pero a muñeira hai que ter ese especial sazón, ese flow, ese... Non sei, non todo o mundo... Parece fácil. No. Pero non é. Non é. Ostras. No, porque, bueno, non é unha música que estea feita para guitarra, pero... Sí, pero a pandereta eu tamén é un instrumento que me encanta. O sea, cada vez que miro tocar a... O Xavier Díaz. Xavier Díaz, madre de Dios. Cada vez que miro a Xavier... Porque Xavier fai unhas cousas que a pandereta increíbles. É un virtuoso e ten moito gusto. Da pandereta, dende logo. Canta de maravilla. Sí, eu quedome mirando pa pandereta. Eu tamén intentei un tempo darlle a pandereta, pero non sei, igual son eu negado, pero ese toque exacto, sabes, de toda a xente que leva esta tradición toda a vida, non son capaz. Eu empecé o curso pasado nunhas aulas de pandeireta e canto aí en Ourense, na Asociación Algarabía, con Gabi Reboredo, que é unha maravilla tamén. Coñezo. Profe. Coñezo a Gabi. Ten tamén un gustazo. Coñezo a Gabi, sí. E ten unha didáctica maravillosa para ensinar. Podes facerme a mí si queres despois, porque esa pregunta encántame respondela. Si non foras músico, que serías? Olvídate o tema de profe e tal. Si non te dedicaras á música, a que te dedicarías? Gústame moito cociñar. E hai cousas que sei que fago ben. Como, por exemplo? Veña, saime uns potaxes maravillosos. Terás cociña de ferro? Non teño, eso xa sería, vamos, eso xa sería... É que aí sabe diferente a comida. Sí, non, está claro que sabe diferente aí a comida. Non, pero os garbanzos, as lentillas, as fabas, sobre todo os garbanzos e fabas que admiten peixe, admiten carne, admiten que as lentellas, esas saenme ben. Dios. E disfruto facendo, coa cocción, co tempo. Son as 2 da tarde, Sí, non, Estame entrando unha fame de... Jova. Non son tanto de postres, os postres sí que non me gusta facelos e tampouco me saen, é dicir, as veces que fixen algo de ese tipo de comida non acabaron ben, pero os potaxes e os arroces tamén A mí gusta máis arroz así máis meloso, caldoso, sabes? Eso me encanta. É maravilloso. Esta é unha pregunta que lle vamos a facer a todos os invitados que pasen por aquí polo noso podcastrómetro, que non sei que nombre poñerlle. Como lle? Poscódromo, podcast, que non tiene. Eu recomendaría a Maravilla de Barbadas. Bautízame a Maravilla de Barbadas, lo tengo. A última pregunta é unha pregunta que lle vamos a facer a todos os invitados e invitadas que pasen por esta sala, que se chama A Maravilla de Barbadas, bautizada polo señor Ico no día de hoxe. Agradecido. Nada, home, mira, 18 de outubro de 2025, bautizado, queda A Maravilla de Barbadas. Ico, como este contido van a mirar todos os nosos alumnos e alumnas, que consello, que lle dirías a todos eses rapaces e rapazas que estudian un instrumento, que cantan? De que forma, que consello lle darías ti para motivalos a que sigan, para decirlles que este é un oficio fermoso e que se non é un oficio, que é unha actividade preciosa para facer toda a súa vida? Xa sei que unha pregunta extensa, nas próximas entrevistas tentarei a cortala. Eu teño moi claro esa resposta, teño a clarísima. Eu a toda esa rapazada que fai música, diríalle que ten que estar convencida de que a música é
disfrute e alegría. Hai outro ámbito de música, hai outro que pode ser económico, pero antes de nada ten que ser disfrute propio, felicidade, como decíamos da escola, ten que ser felicidade. Eu fago música porque son feliz. Non me interesa para nada Operación Triunfo, la voz. Eso é un... Non sei eu eso nunca o concebín, non sei como é. O de competir. Claro, a competición é terrible, pero xa o espectáculo, o que sexan tan cuadriculados nunha interpretación que digas tú ten que ser por aquí, tú non entendes o que estás cantando, tenes que dicir eu patatín patatán, eso é outra cousa e é feísimo. A mí eso non é música non porque están cantando e hai músicos seguro aí, pero é outra cousa, non sei como denominalo. A música para min é felicidade, é disfrute, é alegría. Aínda que o tema ou a canción non sexa alegre, pero eu teño que estar disfrutando deso que estou facendo. E para min o que fago é felicidade, encherme de un momento aí no que estou hasta arriba de todo. E xa digo que a canción pode ser bailable, ou pode ser moi triste, ou pode ser de chorar, e pode ser ou dedicada a un amigo que xa non está aquí, pero eu teño que disfrutar dese tema, e de tocar, e de compartila coa xente que está aí diante. Ten que ser así. Para min é igual, para min é emoción pura. Sí, sí. Eu, de feito, clarísimos exemplos, a veces estamos na casa e estamos así máis contentos, poñemos a Juan Luis Guerra, ou apetécenos máis, estamos máis nostálxicos, poñemos René, a canción de Residente, que fai chorar, a mí faime chorar, vamos. Sí, no. É emoción, sí, increíble, sí, tío, que por medio de un sonido poidas emocionarte. E mil gracias por inaugurar a maravilla de Barbadás. Bueno, agradecido por ser quen lle poña nome a este lugar e a esta iniciativa, e eu agradecido que chamases e que... Mil gracias, estás convidado sempre aquí. A próxima vez isto vai a estar muitísimo máis bonito. E nada, esta é a tua casa e xa está, que a mí non se me dá ben despedir. Vémonos noutra. Chao, chao.